Aquí estamos no Páramo preparando a xornada viaxeira do vindeiro sábado 6 de xullo, última xornada viaxeira do primeiro ciclo Descubrindo a comarca de Lugo e as terras da Ulloa con Guido Guía. A verdade é que foi un ciclo moi emocionante no que percorremos os distintos concellos deste xeodestino e pouco a pouco fomos percorrendo a nosa xeografía, facendo amizades e tamén descubrindo a nosa historia e a nosa natureza. Nesta 10ª xornada o punto de encontro será aquí, ao lado do Concello do Páramo no campo da feira. Aquí comezaremos o paseo e tamén será o lugar onde faremos a degustación de produtos locais e a música tradicional, que como ben sabedes, sempre é despois do paseo. Nas primeiras 9 xornadas, o promedio de asistentes foi superior a 120 persoas. Por iso, animámosvos a inscribirvos canto antes, que é gratuito, no correo info@comarcadelugo.gal ou no teléfono 982 23 80 00. Como sempre, grazas ao GDR4 e ao Xeodestino por contar comigo para este proxecto, por suposto a todos os concellos que mes a mes estades colaborando coa iniciativa, en este caso ao Concello do Páramo, que é a 10ª xornada viaxeira e última do primeiro ciclo, antes de comezar o segundo este mesmo verán. Desexando vervos este sábado, unha aperta grande.